E aquí comeza o roteiro literario e artístico Fides Vergara Vilariño, en Aira Padrón. Ao ser o primeiro punto, o comezo do roteiro, temos a listaxe dos lugares onde fixemos as intervencións e dos artistas que con un texto, con un poema do Fiz e un lugar, crearon unha obra. Este texto dividiuse en 6 partes: xirarmos nus, xirarmos, arrebollóns, polos tesos, da pena e da cabra. Cada unha iría escrita nun sinal e a 2 niveis, de tal xeito que se podía ler como un texto de 2 liñas. O engano estaba servido, porque ao ser os sinais idénticos aos verdadeiros, suxerían povos que non existen en realidade. Iso era o bo, certamente. A min, o que me parecía fermoso deste proxecto era a creación dun xeito verosímil para calquera de 6 lugares que non existen, ao mesmo tempo... Buciños fixo unha interpretación onde xuntou, meteu o poema do Fiz dentro da súa peza, dentro dun bloque de pedra. Este é o Home en Tránsito de Álvaro de la Vega, que puxo un home cruzando o río con uns cabos de aceiro, camiñando cara a Santalla. No muiño de Locai, que é... Vale, o que estamos ante a peza de Violeta Bernardo, que fixo unha intervención con un poema moi significativo do oficio, que está... Para mí foi moi difícil. Tedes que entender, todos os que estades aquí e vistedes todas as esculturas, realmente a un artista que lle toque intervir nun lugar así é como decir, no, eu non interveño, porque sería cargarme o lugar. Entón, claro, un acepta a responsabilidade de non cargarse un lugar máxico, é maravilloso, porque hai momentos en que hai cousas que non se poden facer, non? É dicir, pois non o podo facer. Pero, bueno, tamén me din conta que me resultaba moi suxerente, non? Eu son coñecida como artista das camas, das camiñas, que a mí gustame que me coñezan como artista das camiñas. Entón, foi cando pensei realmente no maravilloso que sería poder construir un dormitorio, que xa está construído na Fonte da Cova, é un dormitorio, pero realmente poder habitalo e poder pasar unha noite en ese lugar realmente espectral, magnífico, transgresor. Dona foiche, miña amiga. Noutro tempo Sangal de Biosbardos andaba solitaria aos picos pardos abaneando o seu corpo de espiga. Esquecín as ouxerías dunha nenesa pedrada e deiteime ao relente, igual ca un morto cheo de vida que se vai apodrecendo no bonco das horas. Gallá chegues xunto ao vello muiño, loguiño e en boa hora, garimeira, e núa de morralla e de lixos inúteis. Inantes de que volten eses corvos agoreiros a reboar en riba do can morto, o meu fidel compañeiro na tristura. Perdóname que non saiba tratarte, minúscula cadela soñadora. Eu son un home rubio, e a cadora
ascendesme un xeño de Lenarte. Fixen os ollos ben abertos para poder contemplar os altos cumes, a casa e o muíño, os horizontes onde lindes lizaira o meu sorriso. Desde meu val, cando se pousa nel o longo outono, para travestilo co seu traxe de sol, amarelo, arrobiscado, xogoral. Félix! Vai as vacas! Félix, puxémosche santiños na beira do río e trangalladas sagradas nas beiras das congostras. Sei que se está rindo entre torzós de barriga ca queixada descomposta como acostumbrabas a facer. O outono interminable a maceirar a alma das cousas vivas. A min aquí me tes, na louzara xabreira, orfo de ti en terra dentro. Ando a te percurar no volgo do... Eres ti en estes tempos unha gran privilexiada, que a pesares dos inventos non fuches mecanizada. Que serías poesía, ti saída dunha máquina.